Estas dúas placas en lembranza dos caídos polo bando nacional desaparecerán da fachada da igrexa parroquial de Cambados máis cedo que a tarde. Son a derradeira mostra de exaltación do franquismo visible aínda no espazo público do municipio. En cumprimento da lei serán retiradas a través dun proxecto que suporá un investimento de 2.000 euros. Ten un custe non moi elevado, pero sí que ten unha carga simbólica importante, non? A lei de memoria histórica o ven dicindo de fai moito tempo, somos dos poucos países do mundo, por non dicir o único, que aínda mantén símbolos venerando a unha dictadura, polo tanto, eu creo que procede retiralos canto antes. A actuación contempla a retirada das dúas placas, pero non da cruz, que carece de simboloxía falanxista, unha intervención mínima sobre o espazo que, así e todo, está pendente aínda de recibir o visto bo da Comisión Municipal de Patrimonio. Un esforzo mínimo, é dicir, é a retirada con mínimo impacto e restaurar mínimamente as marcas que puideran quedar. O Concello xa recibiu o visto bo do Arcebispado, inda que serán as arcas municipais as que asuman en exclusiva a intervención. Serán trasladadas despois ao Museo do Viño. Onde serán depositadas como parte da historia, pero onde xa non sea un lugar de culto ou de veneración ou de darlle vida, darlle reconocimiento a algo que máis ben debemos olvidar. Coa retirada destas inscripcións, Cambados quedará limpo de símbolos franquistas logo da retirada nos últimos anos de outros elementos no antigo matadoiro ou nas casas de San Francisco e a eliminación de varios nomes do Rueiro.